Os operarios do club e do propio concello dabanlle esta tarde os últimos retoques ao campo para que todo estivera listo para o partido de mañá ante o Mallorca. Tamén seguían a traballar na instalación da grada supletoria. Unha vez realizadas as melloras da iluminación, un requisito imprescindible para poder retransmitir o encontro por televisión, a atención estaba centrada no remate da nova bancada, que se situou detrás dunha das porterías, para aumentar así a cabida. Pois sí, como podedes ver, estamos cos últimos flecos da preparación das instalacións, xa está casi todo rematado. Estamos ahora ultimando aí 4 cousas que quedaban para mañán ter xa todo listo a partir das 9 da mañán. A venda de entradas tamén marcha a bo ritmo. Esta tarde apenas quedaban 60 localidades de todas as que se puxeron á venda. Quedaban 100 esta mañán, ahora quedaban 65 e a nosa intención é que se cubra todo aforo que temos previsto establecer, aquí en Barraña. Un dos problemas que máis preocupan ao club son as malas previsións meteorolóxicas previstas para mañá, o que pode condicionar tamén o desenvolvemento do partido. Esperemos que o tempo nos acompañe e que haya unha pequena tregua para a hora do partido. Sabemos que hai unha predición importante de vento, pero bueno, a ver se se retrasa un pouquiño a entrada desa fronte e podemos disfrutar un día cas aficionados aquí e con Mallorca en Barraña. A seguridade será tamén unha cuestión a ter en conta. Para que todo transcorra con normalidade, estableceuse un protocolo de seguridade que estará coordinado pola Garda Civil e a Policía Local. E sobre todo a ubicación dos vehículos, que zona vai a estar aberta ao público, cal non vai a estar aberta, e intentar facilitar na gran medida pois que o acceso ao campo sea libre e aberto para que o público en xeral poda transitar libremente por a rúa e que non haya problemas de inseguridade. O inicio do partido está fixado para as 6:30 da tarde. Unha cita xa para a historia deste humilde club. A primeira vez que se vai a xogar un partido oficial cun equipo de primeira división, a primeira vez que se vai a recibir ao Mallorca, e iso para o aficionado da pé e para o aficionado de Boiro, que é moi futbolero, pois é un atractivo inmenso, é dicir, poucas veces vamos a ter a oportunidade de voltar a recibir un equipo de primeira división en Barraña, e agora o que toca é aproveitar o partido e disfrutalo ao máximo.